Trece concellos lucenses forman o xeo destino a Ancares-Courel, o maior espazo natural de Galicia, cun gran potencial para o turismo micolóxico e de natureza, que analiza o estudo científico que a Deputación encargou a Universidade de Santiago. Un proxecto de un producto turístico específico que ten que ver moito ca innovación, ca calidade, ca participación sectorial e co equilibrio territorial que se pretende nesta provincia. Falamos de un produto turístico que é o turismo científico e dentro del o micoturismo. A micoloxía eu penso que pode ser unha actividade máis que que contribúa a potenciar a actividade en estas zonas de montaña, actividade que pode ser económica, actividade tamén paisaxística dos recursos naturais. O obxectivo é ofrecer un paquete turístico que combine micoloxía e gastronomía co goce da riqueza e diversidade natural das serras de Ancares e do Courel o seu destino Ancares Caurel conta con un análise moi rápido unha serie de fortalezas claras é dicir, ten unha riqueza natural paisaxística e unha biodiversidade incluída a micolóxica que é realmente é única por que? porque ten unha gran variedade de hábitats, ten unha gran cantidad de pisos bioclimáticos. Unha das actividades importantes para fixar poboación e para desenvolver socioeconómicamente estes territorios pois é, sen dúbida, o turismo. E desenvolver un proxecto de micoturismo pois vai nesa dirección. O proxecto contempla a promoción de rutas micolóxicas, actuacións formativas e de divulgación a desenvolver na Estación Científica do Courel. Queremos potenciar a utilización desta estación para dinamizar tamén toda a actividade que alrededor dela podamos facer en toda a Montaña de Lugo. Nos últimos anos, empeza a ser... Sa habitual que sempre programemos cursos pois pues, tanto na zona do Caurel como na zona de Ancares. A presentación no Pazo de San Marcos asistiron hoxe varios dos alcaldes dos concellos que abrangue o estudo que se incluirá no plan integral de turismo da deputación.